norte de Portugal, coincidimos nunha cousa que é importantísima, pero xa non no sentido da propiedade deses montes, que podemos utilizar para cousas que son moi necesarias, non para o noso povo, que ven do período dos suevos. Ven do período dos suevos. Non estamos falando de hai dos séculos, nin de tres séculos, ven de toda a vida, que supemos manter ata agora, que supemos manter a pesar da brutalidade, da presión, dictaduras sin número que houve aquí. Verdade? Incluso o franquismo non foi capaz de arrebatarnos esa propiedade. Esa propiedade non común. Esa copropiedade que temos os galegos son máis de casi 3.000 comunidades de montes as que hai en Galicia. Casi 3.000 comunidades de montes. Solamente existe eso no oeste de Asturias, no oeste de León e o norte de Portugal, que chaman que é o antigo reino de Galicia. Efectivamente, coincide porque foi o antigo reino de Galicia. Foi o primeiro reino de Europa, por certo. Ben, eu sin penetrar xa nesas cuestións, xa histórica, nin historicistas, é unha cuestión de que é fundamental, non para o povo galego. Se nos deixamos arrebatar eso que forma parte do noso ser, da nosa participación verdadeiramente democrática, directa, con os veciños, no que foi un modo de vida durante séculos e tal, pois que vamos ser? Si ata o propio franquismo recoñeceu a propiedade dos montes en mancomún, dos veciños. Recordade esas loitas que houve a finales do franquismo, verdad? Aquela, cando se tocaba un monte en mancomún, levantábase todo o vecindario. E non solamente se levantaba todo o vecindario, sino que tiña a solidaridade de todos os veciños de Galicia. Houve movilizacións impresionantes. Recordade cando construíron a autoestrada. Ben, agora falastes que a parroquia está atravesada por unha autoestrada, aí ao lado está o aeroporto, e agora por riba nos queren colocar un centro comercial, porque non é un centro de utilidade pública, non é un ben público, é un centro comercial dunha multinacional que se vai instalar aí en función dos intereses que non son os nosos, son intereses especulativos. E como é posible que institucións chamadas democráticas do noso povo estén ao dispor desa xente? Como é posible? Como é posible que os directivos da comunidade de montes se poñan ao servizo deso? Os montes, como se dicía, eran inembargables, imprescriptíveis e inalienables. Inembargables. Efectivamente. Pero, entón, vamos a ver, como é isto? Non, porque se eu sou así, se a lei nos dá todo o direito, como é posible que estemos diante desta situación, verdad? Entón, por ese lado, non? Entón, eu supoño que haberá un poquinho de sentido común nas organizacións políticas que forman parte do Concello de Vigo, que son as que están aí, que xa non tiñan que ni siquiera opinar ao respecto, porque iso é algo que compete aos veciños, aos comuneiros da parroquia de Cabral, que nin eles poden, ademais, tomar decisión, contraveñan, digamos, ese dereito consuetudinario que existiu aí toda durante séculos e séculos, que eu supoño que o monte ten outras utilidades, non é para centros comerciais. Evidentemente, aí o que se quere construir é un centro comercial, unha zona estratégica, xeográfico ou estratégica, que é fundamental, lá un aeroporto de Vigo, pertinho de Portugal, moi ben comunicada, etc., con unha área enorme demográfica como esta, na que estamos. Evidentemente, iso vai a ser todo gañancias, é dicir, en principio, xa veremos, porque a maioría destes grandes macro comercios xa termino, por exemplo, os Estados Unidos están fracasando todos. Están fracasando todos. E aquí tamén. Entón, é unha cuestión que eu sitúo, porque me asombra, como é posible que se dé eso, e que se dé, ademais,
contra, ainda que non fose máis a metade da poboación, como é posible que un presidente dunha comunidade de montes divida ou contribúa a dividir o vecindario nunha situación como esta, non? É un tema enormemente grave. Pois nada máis. Non sei se quere responder algún as palabras de Pepe ou que fale Paco xa directamente. No, primeiro, deixamos claro que o que a actuación é como tal de o centro comercial, a branguería sobre 500.000, 600.000 metros cuadrados. Como ben dixo Fernando antes, ninguén nos puso nunca adiante un plano nin unha maqueta. Non hai nadie palpable ou avariable baixo criterios objetivos. O consunto da área terciaria de Viñedinho, chámase, non? Son 1.500.000 metros cuadrados. Nos estimamos que aí sobra 1.000.000 de metros cuadrados de terreno, 150 hectáreas. 100 hectáreas son para non se sabe que. Probablemente edificacións de vivendas de nivel alto, medio, e o que decías ti, moi cerquinha do nudo do nudo da autopista e da autovía. É unha maniobra basicamente especulativa. É mercar terrenos a 40 euros para vendelos a... Non tengo outra explicación. O equipo de goberno de Vigo, neste caso, sempre apoyou a decididamente, por certo, sin ningún tipo de tapos. Paco, sí, ¿no? Decía, perdón, bueno, primero que antes, pequeno erro, es que sí, agradecín a Ateneo a organización, pero me faltó dar a agradecer a alcaldesa que tuviese amabilidad de estar aquí. E, sobre todo, o seu, económica e turismo. O seu, máis que nada, agradecer tamén ao equipo de goberno o seu posicionamento na realidade. Si aquel 21 de abril de 2013, unha asamblea ordinaria de unha comunidade de montes calquera, como a de Cabral ou como calquera, non pasou o que pasou, de que alguén tuvo máis vista de futuro do que viña, hoxe en día estaríamos con un monte arrasado, porque ese era o primer paso, coller a autorización dos comuneros, o arrasaría e logo se miraría a segunda parte o que viña. O área comercial teñen que pelesar xurídicamente para encaixar, e logo vendría un cambio de planas e ao final acabaríamos, como está moi preto do concello, do aeroporto, pois unha zona residencial, porque mismo encima da autopista da 9 cruza todo o monte, e encima mismo da autopista ese é un balcón a toda a ría, un balcón a toda a ría. Aí cabirían con toda posibilidad unha zona residencial para alguén, unha cousa así. Sería un cambio despois do plan xeral, esa sería a segunda parte, posiblemente, dos promotores do desarrollo de isto de Porto Cabral. Algún día, en Vigo, a botar isto abaixo, se consigue botar isto abaixo, algún día tendrán que aparecer nombres e apelidos de xente que programou do que hai. E por todo o mes coincido plenamente co teu plantexamento. Paco, realmente as dúas preguntas son, desde fora, a primeira sorpresa é ante a imaxen que temos os profanos sobre esas tres palabras que se falan dos montes que fíense mancomún, inembargables, tal, sorprende que se poidan estar sometidos a este tipo de presión por unha simple xestión dunha directiva, non? O sea, supónse que desde fora parece que iso é imposible. É a primeira sorpresa. E a segunda, que vendo pola prensa, vendo a evolución de todo este e as grandes maniobras e os grandes esforzos, como a última recollida de firmas para a Iniciativa Popular, evidentemente non parece que sea xa simplemente iniciativa para un centro comercial máis ou menos grande, sino que ten que haber moitos máis intereses. É dicir, todos sabemos, e en Moaña e todos os sitios, que cando se proxecta un como se chama, o de aí de arriba, un polígono industrial, antes de que iso se aprobe, xa están os de turno que compraron todos os terrenos que había que comprar a un euro para logo venderlos a 100. Sempre se repite iso, tal.
Entón está claro que aí detrás, detrás diso, que era a segunda parte de eso, teña que haber toda unha amplia manobra de especulación con moitos intereses para que, co tempo transcurrido, con todo o que explicastes, sigan mantendo a esa loita a todos os niveles, incluso tratando que desde o propio Parlamento se modifique, non? Digamos que eran as dúas, bueno, as dúas ideas que o propio... Solamente unha cosa aí, sobre o que acabas de dicir, vamos a ver, tiña preparado aquí uns términos de artigos da Leis de Monte, pero xa dixen que non queríamos entrar, porque é un pouco obrero, pesado. Pero hai un en concreto que será que di que os montes comunales non se poden vender. Son inembargables, inembargables, imprescriptibles, por eso sempre de por vida non te escriben, sempre serán veciñales, pero teñen a potestad de poder ser expropiados. E unha expropiación pode ser o pactada ou forzosa. E a expropiación sempre ten que ser por un ben de interés social superior prevalecente sobre o interés social do propio monte. E iso é prácticamente imposible. Que pasa? Que estes grandes son capaces de, digamos, de cambiar o sentido do párrafo e a mellor interés general empezan a cambiarlo por o posto de traballo que van a crear e eso se interesará e entran por aí. Entón, algúns políticos ou alguna entidade, algún ente, pode caer nesa trampa de iniciar unha expropiación forzosa. Se aplicásemos a lei tal cual, sería moi, moi, moi difícil levarlo adiante. Pero bueno, xa sabemos o que hai. A mí, se me permitides, eu entendo que un pouco que pasa neste programa que abriu realmente a porta foi o plan urbano, o último plan urbano que realmente está suspendido ahora precisamente por temas de irregularidades. Concretamente, eu creo que é moi goloso para un alcalde que se desarrolle un proxecto deste estilo porque só vía licencia de obras durante a súa xestión se vai a forrar, se vai a ter uns ingresos brutales cos cuales poderá facer obras faraónicas para que quede para as posteridades. Pero eu creo que realmente este tipo de política non é a que interesa no país onde estamos, nin en ningún. Eu creo que vai un pouco por aí, de ir a facer, a xestionar os concellos desde unha maneira completamente fácil. Eu, o interés público deste tipo de obras non o vexo de unha maneira, só vexo un interés especulativo. Alguna intervención máis? Si, quería... Coral? Concelleira de Concello Económico de Concello de Moaña. Para os de Moaña, que xa non coñecen, quería un poquinho reforzar a idea inicial que dixo Leticia. Eu o tema de Porto Cabral o coñezo por motivos personais, por motivos de traballo, aparte de ser concelleira de Comercio de Moaña. Xa o veño seguindo hai anos. Coñezo Porto Venecia, porque polo meu traballo viaxo, e coñezo o inicio, o seguido, e vamos a mirar o declive de Porto Venecia. E espero que miremos tamén o non inicio de Porto Cabral, porque é unha descrita. Nada máis empezar con todo este lío, con todo este lío me refiro ao lío das recollidas de firmas, empezaron a vir estos individuos con uns modos bastante irregulares aos mercadillos de Moaña. Eu tiña unha media de 15 a 20 chamadas de comerciantes, de vendedores do mercadillo, de peixeiras da plaza, dicindo, mira, que hai uns individuos por aquí, teñen permiso para ter unha mesa de recollida de firmas ou así, non hai ningún permiso do concello. E ademais, o concello, precisamente, xa naqueles momentos estábamos empezando os contactos coa Federación do Comercio de Moaña, bueno, reunímonos coa do Morrazo en Xeral, con Fecimo, que nos viñan a pedir o apoio institucional, que foi nesa reunión, precisamente, onde estábamos 4 membros do equipo de goberno e 5 membros de Fecimo, donde lle trasladamos todo o noso apoio e, obviamente, por iso a alcaldesa e a mailista que ninguna lle trasladou a idea de facelo chegar a un pleno como unha moción. Esa moción xa nos foi pasada, precisamente lle están dando a forma legal aquí no Concello e pola parte do Concello, pola parte do Goberno, temos clarísimo que vamos a aprobar esa moción. E a moción ten
os puntos básicos de defensa do medio ambiente, defensa do medio natural e protección do monte e a protección do comercio como sector necesario e neste caso da área metropolitana de Vigo na que nos incluímos. Simplemente, pues eso, recalcar que nos estamos de frente a eso, de frente en oposición e de cara a vos porque o creemos xusto e porque eu polo meu traballo coñezo moito como o tema como os grandes peixes se dan comendo os pequenos e o do peche de 399 tiendas en Zaragoza é verídico porque coñezo moito a cidade de Zaragoza e como ese centro comercial comeu a outros dous ou tres centros comerciais, non só ao pequeno comercio. Eu aseguro vos que, bueno, de Camelias a Morreu cando naceu outro, pero digo que os outros dous centros comerciais de Vigo e o do Meixoeiro posiblemente tamén, se iso Dios non lo quiera, va adelante, tamén se vai comer aos outros, porque sempre é o peixe grande que vai... E agora mesmo que decía Toño, en Estados Unidos están en picado para baixo. Por que nos agora estamos apostando por unha cousa que agora saen outros puntos do mundo se está demostrando que vai para baixo? E eu digo, pues, por lo que coñezo agora e como estaba apuntando o sea, eu coñezo Zaragoza e Zaragoza o que é o centro. Vos coñecedes Pontevedra. Pontevedra é un comercio magnífico porque non ten centros comerciais. Zaragoza, o centro era maravilloso ir de compras por Zaragoza e unha cidade que por afecto o coñezo bastante e quedou muerta. O sea, ni Dios vende nada en Zaragoza porque claro, falta de cada dous baixos un está Valdeiro, o sea, e incluso os negocios que se apostan por meter dentro dos centros comerciales acaban non sendo rendibles. No, os pequenos porque no. As cotas que teñen que pagar mensualmente, tanto de aluguer como de servicios, son tan altas que o único que gañan é a estructura. E determinados centros de referencia, como sabe, non sei se sabedes que neste tipo de centros comerciales se usa como reclamo a empresas que pode ser o grupo Inditex, pode ser IKEA, pode ser empresas deste estilo, e usa como reclamo os cuales non pagan e co cual o resto dos comercios pequenos acaban tendo que pagar a cuota de participación e os costes colectivos de todo o grupo. O cual, os únicos que ganan son este tipo de grandes empresas e o inversor que de feito, no momento en que empeza a cheirar un pouco mal e a decaer un pouquinho o negocio, se pira e deixa o choio morrer. En Coruña está o bolchevita que está pechado. Non botou aberto nin 10 anos, siquera. E si non, e aquí en Vigo, si chegara isto aí para... Vigo non hai centros comerciales de momento como tales, como estes volúmenes así, pero... Pero, es que fueron abrindo... pero a abrir Gran Vía, Camelias, Morreu... Sí, uns van claro. Provocando a morte de outros, e o que diste é certo, o sea, non hai oco para un pequeno comerciante nun gran área comercial, porque non se te ocurre montar unha pequena tienda de ti mismo, se non pertences a unha gran distribuidora, que é unha locura. Non eres capaz de pagar. A franquicia, se nos chama moderno, nos iguale a todos, se vamos todos vestidos con o mismo pantalón, a mesma zapatilla e a mesma corbata aquí, que en Hong Kong, que en...